No ten culpa de mi madre que me lo llevó la muerte. Ahora quiero saber a dónde llega mi suerte. Ay, la la, la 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 la. Ei, vos vai a despedida, ei, vos vai a derradeira. Acabou su chocolate, rompeu a chocolateira. Ai, la la, la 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 la. A sociedade civil, aos organismos internacionais, aos profesionais, ás institucións académicas, aos medios de comunicación, ao sector privado, en torno a 10 anos de acción concertada, catalizadora e de colaboración para mellorar as vidas das persoas maiores, das súas familias e das comunidades nas que viven. Como vemos, isto é algo que nos di a OMS, que nos lo di aos diferentes países que constituyen a OMS para levar a práctica en esta década. Como veremos ao largo da charla, non todos os países, nin todas as persoas que teñen responsabilidade na administración cumplen. O mundo uniuse, como decimos, en torno á Axenda 2030 para o desenrolo sostible. Todos os países interesados e que firmaron comprométese a non deixar a ninguén desatendido e propóñense garantir que todas as persoas podan realizar o seu potencial con dignidade e igualdade en un entorno saudable. Como vedes, palabras moi bonitas que despois hai que leválas á práctica, por suposto. Necesítase urgentemente un decenio de acción mundial concertada para conseguir, de verdad, un envellecemento saudable. No mundo hai, en estes momentos, máis de 1.000 millóns de persoas que teñen 60 anos ou máis. E a maioría delas están en países de ingresos baixos e medios. Moitas desas persoas non teñen siquiera acceso aos recursos básicos necesarios para unha vida plena e digna. Isto o vemos todos os días, simplemente con ver o telediario. Moitas outras enfróntanse a numerosos obstáculos que lles impiden participar plenamente na sociedade. E ben, como podemos prevenir para ter un envellecemento activo e saudable? Temos 4 conceptos básicos: dieta, exercicio, dormir ben e atención á saúde mental. Xa podemos terminar a charla, porque en isto se resume o poder ter unha vellez saudable. Dieta, exercicio, dormir ben e atención á saúde mental. A charla que imos dar está dirixida a persoas sás, basicamente. O que nos decía a OMS é que non van a deixar a ninguén na estacada e que non van a deixar a ninguén na estacada. Fala de persoas sás e persoas enfermas. Pero nos vamos a referir basicamente a persoas sás, maiores de 60 anos, cunha intervención sustentada nos múltiples estudos que mostran que unha vida social e intelectual activa e saudable prevé e retrasa a aparición do deterioro cognitivo, do que faremos e explicaremos perfectamente o que significan esas dúas palabras, e produce unha mellora do estado físico e anímico. Debemos actuar sobre un proxecto integral, é dicir, cando actuamos sobre as cuestións físicas e deixamos o marxe nas cuestións intelectuais, pois estamos quedando coxos na atención a esa persoa. Se o facemos ao revés, se só nos preocupa a saúde mental e non miramos o deterioro físico que poda estar tendo, pois tamén nos quedamos coxos. O proceso como tal ten que ser integral e global e dirixido á área cognitiva, pero tamén ás funcións físicas, sociais e afectivas. Moitas veces deixamos de lado a problemática social. E a problemática social é casi tan importante como a atención a unha enfermedade. Evidentemente que esa enfermedade non sea dramática e que non podamos facer nada. Pero das cuestións sociais, que son importantísimas, creo que nos olvidamos con moita frecuencia. A afectación de calquera delas produce un empeoramento significativo da calidade de vida da persoa. Sería o quinto concepto, despois dos 4 que vos manifestei, sería a calidade de vida.
Para que facemos todo o que pensamos ou que di a OMS que temos que facer? Pois para manter un envellecemento saudable en si mesmo e para ter unha calidad de vida que nos permita disfrutar desos anos que temos de envellecer, cando envellecemos. E que obxectivos pretendemos conseguir? Como falamos, manter a capacidade cognitiva, mellorar o estado físico, aumentar as relacións sociais, importantísimo, aumentar a autoestima e mellorar o estado de ánimo e, como consecuencia, mellorar a calidade de vida. Eso é, insisto, o que vai a versar a charla, iremos dando pinceladas sobre diferentes puntos desto que acabo de relatar. Pero con esas 4 o 5 ideas, 4 o 5 palabras que temos, a charla estaría rematada. Que intervencións podemos facer? Bueno, pois hai diferentes técnicas que se poden aplicar. Estamos falando que desde os departamentos de saúde, de sanidade e dos departamentos sociais teñen que intervir, non digo de forma conxunta, pero máis coordinado posible, para que a atención, como digo, poda ser, como digo yo, eu non, vamos, poda ser, desde logo, integral e en todo a amplitude dos problemas sociales, físicos, etc. Hai técnicas de actividades de estimulación cognitiva, actividades de estimulación emocional, técnicas de mellora de habilidades sociais, programa de entrenamiento físico, posibilidades de saídas culturais, caminatas, cada un pode encher eses propósitos como quera, e da maneira que estimo oportuno. Estas intervencións modificaránse en función das necesidades e expectativas das persoas, no sentido de que se realice un plantexamento inicial. Isto nos indica que todo o que fagamos ten que ser sempre personalizado, que non pensemos que todas as persoas son iguales e que todas as persoas van a facer o exercicio físico determinado que se marca ou a atención cognitiva que se marca. Non, é dicir, cada persoa é un mundo e así hai que enfocar. Hai moitos factores que influyen no envellecemento saudable. Algúns non os podemos controlar, como pode ser a xenética. Nos decía o Dr. Carracedo, cando veu a dar a última charla, que no proxecto Xenoma o que se está intentando que, modificando o ADN da xente, podamos eliminarlle algunhas das enfermedades que sabemos que van a producirse en esa persoa, porque ten un ADN determinado. É o proxecto Xenoma. Entonces, a xenética é difícil de modificar, a non ser que nos encontremos con un xenio, como é o Dr. Carracedo, que poda manipular xenéticamente un ADN dunha persoa para que non teña unha patoloxía determinada. O veremos co paso dos anos, o estudo é a largo prazo. Pero outros, como facer exercicio, ser o máis independente posible, seguir unha dieta saudable, ir ao médico cando se necesita e cuidar a nosa saúde mental, isto sí que son cousas que podemos modificar. E de feito, se modifican para ben, a calidade de vida, que é o que pretendemos, vai a ser mellor que se modifican para mal, porque a modificación non é sempre para ben. Eu sempre digo, cando os xenes temos unha predisposición xenética a padecer unha enfermedade, non temos unha predisposición xenética a poñernos altos, rubios e de ojos azules. Os xenes non se modifican para eso. Cando se modifican é para algo dramático. Falar de saúde física inclúe manterse activo. Tampouco fala de que todos nos poñamos a facer pesas ou que nos poñamos a correr unha maratón. Falamos de exercicio activo, manterse activo, individualizado, tomar alimentos variados e saudables, dormir o suficiente, limitar o consumo de alcohol e participar activamente na súa atención práctica. Como vedes, non se descubre a pólvora con isto que estamos dicindo. Son cousas que todo o mundo sabemos e que sabemos tamén que falar non ten cancela e que cada un pode despois facer o que considere ou o que pode moitas veces. Está demostrado que quen fai estas actividades non só vive máis sanos, senón que os viven mellor, desde logo. O que significa que disfrutan de máis anos de vida sin malestar, nin dor, nin discapacidade. Tanto a obesidade como ter un peso moi baixo, que a veces pensamos que por estar delgados estamos máis sanos, e non é así moitas veces, poden provocar a perda de masa muscular, o que pode facer que unha persoa sintase débil e agótese facilmente. Por suposto, non fumar, e agora está de moda, sobre todo na xente xove, o vapeo. E o vapeo, ao final,
si o fumar leva consigo 400 produtos cancerígenos, o vapeo 200. O sea que os problemas son prácticamente os mesmos. E poño aí a Fernando Jiménez Ferrero. Desde logo foi unha persoa que marcou unha época aquí, cando empezamos coas xornadas, veo hai moitos anos, pouco antes de que morrera, e esa frase que dixo, que non sei se era del ou non, eu si a copiei del, e a digo moitas veces, é dicir, temos que darlle vida aos anos e non anos á vida. Entón, a min esa frase me marcou, e o que temos, desde logo, é que procurar que a vida que vivamos, a vivamos pois, con calidade, como sigo repetindo. Este era o Dr. Jiménez Ferrero, a Crespo o coñecedes, o coñecichedes todos, e este era eu. Supoño que isto é dos años 20 ou dos años 20. Vedes que Jiménez Ferrero, que sempre me chamou a atención esta foto, mirade como atou a chaqueta. É dicir, era un verdadeiro xenio, pero claro, nas cousas máis, pois eso non lle daba moita importancia. Eu fixen o máster con el, eu iba, cando empecé aquí, o máster en xerontoloxía, cando empecé aquí en Outes, que empezamos o doutorlado e eu, íbamos desde Lugo, desde aquí hasta Lugo, desde Outes hasta Lugo, despois de traballar, de 8 a 3, nos íbamos a Lugo durante ano e medio a facer 4 ou 5 horas pola tarde para poder ter as 600 horas que requería o máster. O máster o daba el, e, bueno, estaba máis xoven tamén, e aí pouco despois morreu. E decíamos que as administracións deberían ser responsables a hora de atender as persoas maiores. Non se pode facer un envellecemento saudable se só a persoa ten a disponibilidade. É dicir, ten que haber uns servicios sociales que fagan o que non se fixo en isto que vamos a escoitar agora. De un borrador. Eso es todo. Gracias. Usted firmó todos estos protocolos con firma digital cuando era coordinador de la Dirección Sociosanitaria de la Comunidad de Madrid. Sí, dichos protocolos, tanto las primeras versiones como el protocolo definitivo del día 25, están firmadas. Porque lo que esta crisis ha puesto de manifiesto es la crisis de valores como sociedad que tenemos. Cuando yo me siento con mis hijos y ven normal que se atienda antes a una persona de 25 años que una persona de 78, porque tú ya has vivido mucho. Quiero que se investigue, que se depuren responsabilidades si toca, pero por Dios, quiero que alguien me garantice que esto nunca más va a volver a pasar. Y otra cosa importante es que nadie se atreva a decir que nosotros tenemos las heridas cerradas. Llevamos más de 3 años con heridas abiertas, sin contestación. Nadie nos ha preguntado cómo estáis o qué necesitáis. Ben, non nos estamos inventando nada, isto sucedeu, siguen as secuelas desto que sucedeu, e é algo que desde logo non debe volver a pasar. Eu recordo, cando era da pandemia, había moitas cousas que non sabíamos. Estábamos, pois bueno, con 700 mortos diarios, a situación dos sanitarios era tremenda, e a partir da situación dos sanitarios, pois bueno, moitas das cousas que se deberían facer non se fixeron. Independentemente de que fóramos ignorantes, en un montón de temas a nivel científico sobre todo, pero bueno, despois se puxeron os medios por parte das administracións
para poder conseguir non unha curación, que seguimos sin tela, pero sí para conseguir a vacina. Pasamos de 700 mortos diarios á situación que temos actualmente, onde convivimos ca COVID. En esa época, na época da pandemia, foi onde se viron todas as costuras que tiña o sistema sanitario. Unha pandemia como a que foi, tremenda, dramática, angustiosa, que nos afectou a todos. Nos viñamos a traballar e non sabíamos o que levábamos para casa, éramos como outros servicios esenciais e viñamos, traballábamos como podíamos, enfundados en EPIs cando sabía. Bueno, era unha situación bastante delicada e as administracións, pois bueno, fixeron en ese sentido algunhas cousas moi ben, pero outras non as fixeron tan ben. Tratar de facer actividade física en períodos breves, hai que acordarse que estamos falando de xente maior, san, en principio, que logo serán máis activos e largos a medida que a persoa se vaya encontrando con máis enerxía, máis ágil, e que a elasticidade precisa para facer as actividades da vida diaria. Cando pretendemos desde unha edad determinada, estamos falando de xente maior, como dixemos, está enfocada para persoas de 60 anos, de máis de 60 anos, pois bueno, hai que facelo sempre con moderación e con cuidado, sobre todo se non se fixo previamente ningún tipo de exercicio, entón pode ser incluso máis peligroso facer algo con moita actividade que non facelo, non? Entón a veces hai que ter moito cuidado nisto da actividade física, pero sempre sin que teñamos problema, é dicir, facer actividade física quere ser algo que queremos facelo, non é algo que... Non, queremos facelo e entón a partir de aí o facemos. Facer o que estamos comentando casi todo é gratuito, é dicir, pensamos que o mellor unha vida saudable, xa vedes, facer as cousas nunha dieta que ahora falaremos, pero facer a actividade física, pois iso é gratuito, iso non hai que gastarse moita inversión en estos temas. E non require ningún tipo de equipo especial, simplemente a vontade de querer facelo. Empezamos pola dieta, bueno, pois decir que é fundamental, é dicir, algún dito por aí somos lo que comemos, pois é o que hai. Comer con pouca sal, importantísimo, sobre todo nunha edad determinada, cando aparece a hipertensión. Hidratarse, eu falo sempre de 2 litros de agua ao día, para que a xente beba 1,5, pero se cumprimos os 2 litros sería mellor. Hai que pensar que o 60% do noso corpo é auga e que é necesaria. É dicir, a hidratación, hai que pensar que é como a gasolina dos coches. Para que unha célula funcione ten que estar hidratada. Se a célula non está hidratada, esa célula non funciona. E temos millóns de células, entón o que temos que facer é hidratalas. E non porque teñamos sede. Sede temos en verán, un día como hoxe, pero o normal é que non teñamos sede nunca. Pero hai que beber como medicina. E todos os días. E 2 litros. Dademos conta que o día é moi largo, se somos capaces de beber 2 grolos, pois cada media hora, cada hora, acabamos bebendo 2 litros ou incluso máis. Sempre acordarse que a xente maior ten problemas de incontinencia e sempre hasta 7, hasta as 8 da tarde para que despois non se teñan que levantar o servicio de noite durante 2 ou 3 veces, non? Despois beber si hai sede, pero hasta 7, hasta as 8 da tarde beber esos 2 litros para que as células funcionen, non porque teñamos sede. Decíamos entonces, comer con pouca sal, moita hidratación e comida variada. Son as chaves. Sabedes que non descubrimos nada en absoluto, simplemente hai que facer. Reduce a presión arterial, axuda a perder peso e diminúe o risco de diabetes tipo 2 e de enfermedades cardíacas. A dieta atlántica, que non vos falen da dieta mediterránea, porque por algo somos o lugar onde hai máis vellos, máis maiores de 65 anos, aquí por algo será, e entre eles, como vedes, para un envellecemento saudable, o primeiro é a dieta. Temos a dieta atlántica, é a que aporta máis cantidad de nutrientes variados e saudables, é a que máis nos evita enfermedades futuras. De todos estes temas que estamos falando, xa faláramos en diferentes charlas de os ciclos anteriores. Aquí temos unha escala, non sei se a vedes ben, a ver se vos la podo ir leendo para que vexades na pirámide dietética. Aquí temos os grupos de consumo en cada comida principal, sería este bloque. Despois temos o de consumo variado diario, serían os lácteos, os pescados, despois non lo leo con fácil. E aquí arriba sería de consumo opcional, ocasional e moderado, por non decir casi exclusivo, os días de festa, que serían os dulces, a bollería, as grasas. Ben, por aquí están as carnes roxas, como estamos aí, procesadas. Temos despois
de consumo variado, pois os lácteos, os pescados, as carnes magras, as carnes blancas. Temos as verduras, grupos de consumo con cada comida principal. Temos verduras, hortalizas, bueno, estou moi pequeno, aos meus dedos. Verduras, hortalizas, temos aí apuntado, froita, aceite de oliva, ben, e depois temos de consumo tamén principal o pan de fariña. Bueno, como vemos, non temos que inventar nada, insisto, temos que telo na consciencia para despois facelo, porque, insisto, fala calquera. Temos aquí cousas xerais como fraccionar a ingesta, facer 3 ou 5 comidas ao día. A xente diabética, por exemplo, ten que facer comidas menos copiosas e máis comidas, non? 5 comidas. Intentar problemas coa forma de cociñar, é dicir, sempre falamos de que o máis saudable é facelo todo cocido a prancha e despois os días de festa meterle fritos e meterle outra historia, pero só esos días. Alimentación tradicional sería variada, de cercanía, sostible, equilibrada, confortable, compañía, con tempo. Sabedes que non estou dicindo nada novo, insisto, é facer o que di o sentido común. Importante, bebidas fermentadas, que serían o que é o alcohol, non? Cando se fai a pirámide sempre se fala dun consumo opcional moderado e responsable e sempre en adultos. Nunca os rapaces hai que darles alcohol en absoluto. E isto sería a pirámide que encontrades en calquer sitio para darnos unha idea do que temos que facer de consumo diario e do que temos que facer de forma opcional. Seguro que se preguntamos, pois máis de un ten a pirámide invertida. Entón, así, malamente, funciona. E o envellecemento non será tan saudable. Algo que non prestamos moita atención é o tema de dormir. O tema de dormir é fundamental. E canto temos que dormir? Se fala de 7 a 9 horas de sono, pero cada un ten que dormir o que considere. Non, é dicir, pode ser 6 e estar satisfeito con esas 6 horas, ou se necesita 9, pois 9. Pero claro, non pensar que se dormimos unha siesta de 1 hora, se nos acostamos ás 10 da noite, pois evidentemente ás 6 da mañán pedimos papas, ou ás 5 da mañán. Por que? Porque fisiolóxicamente o corpo en 24 horas ten que dormir entre 7 e 9. Se gastamos unha ao mediodía no sillón e depois nos acostamos ás 10, 11, o corpo non dá para máis. Entón, que sucede? Non dormir, e vamos ao médico a que nos dé unha pastilla para dormir. Pois eso, o que hai é que previamente ter o autocontrol para evitar as siestas, se é posible, sobre todo esas siestas de pixama e zapatillas. E se non é posible, pois bueno, intentar con unha vida saudable, unha dieta saudable, pois non ter estimulantes, non ter excitantes no corpo para poder dormir de noite, se é posible, o que decimos, estas 7 a 9 horas. Se preguntamos, probablemente hai quen diga 5, hai quen diga 6 e hai quen diga 11. Pero bueno, cada un ten que sentirse satisfeito e, sobre todo, descansado, porque só se regeneran as neuronas se dormimos, non se descansamos, só dormimos. Sentirse enfermo, ter dor, pode dificultar o sono, e a xente maior, que normalmente ten pluripatoloxía, basicamente toda a pluripatoloxía ten un denominador común que é o dor. Pois bueno, algúns medicamentos poden provocar insomnio. Dentro de toda a gama de medicamentos que hai, dentro dos efectos secundarios, sí que pode haber algúns que impidan dormir. Non dormir o suficiente pode facer que unha persoa síntase irritable ou deprimida, olvidarse das cousas e que sexa máis propensa a sufrir caídas ou outros accidentes. O igual que todas as persoas, os maiores deben evitar ou limitar o consumo de alcohol. O consumo de alcohol está moi socializado, é dicir, a xente, casi todos os negocios se fan ao redor dunha mesa. E as comidas familiares sabemos todos, bueno, sabemos como empezan, pero non sabemos como acaban. Pero o normal é beber alcohol nesa cantidade que consideramos cada un suficiente como para estar pois a gusto coa xente coa que estamos. Porque hai que acordarse que tamén hai que socializar. De feito, o envellecemento pode provocar cambios sociais e físicos que fan que as persoas maiores sexan máis susceptibles
o consumo indebido ou incluso o abuso do alcohol, e entón lles paga máis dano por ser maiores, por tomar medicación, etc. A dependencia ou o consumo excesivo de alcohol afecta a todos os órganos do corpo, incluído o cerebro. Eso é importante telo en conta. O tabaco, o ora o vapeo, como decía antes, eu estuve hai 2 semanas ou 3 semanas dando unha charla no instituto sobre o tema do vapeo, porque sei que, bueno, apareceu algún rapaz de 12, 13, 14 anos vapeando, ¿no? Entonces, a moda del vapeo, entonces, fun a dar unha charla, a preparei ben para non asustar aos rapaces, pero sí para decirle os efectos nocivos que ten o vapeo, e sobre todo que a nova lei que vai a impedir pois que se fume ou se vapee xa en sitios máis específicos, como sucede agora. É dicir, por exemplo, no hospital, pois habría que irse 50 metros fora dos muros do hospital. Cando vexades a xente ali na porta, ou na cafetería, na terraza, eso queda totalmente prohibido. Todo isto, pues, bueno, pode crear hábito, crear dependencia, e as consecuencias para a saúde en forma de enfermedades respiratorias, cancros, insuficiencia vascular, etc. Isto xo sabedes porque tamén xa falamos de tabaquismo e outras drogas aquí, en estes minutos. E debido a que con frecuencia aos maiores se receitan antiinflamatorios, analxésicos, opioides, para a dor, a parte da automedicación que sempre debe evitarse, tuvemos unha charla específica sobre que non hai que automedicarse nunca, quen dice nunca, pues bueno, aspirina de turno e o paracetamol de turno non ten problema, pero cando estamos falando de cousas serias, un antibiótico ou outras cousas, sempre hai que consultar co médico. As benzodiazepinas para a ansiedade ou hipnóticos para os problemas para dormir poden estar en risco de usalos indebidamente e depender destas sustancias porque provocan adicción. A xente maior ten os problemas de que, bueno, pode controlar perfectamente o que toma, pero tamén pode non controlar. E se hai déficit cognitivo añadido, pois entonces aí veñen os problemas de mala dosificación ou de tomar medicamentos que non precisa tomar. A pluripatoloxía que ten a xente maior leva consigo un aumento de fármacos, pero é o médico o que debe supervisar o que toma o doente, valorando se precisa tomarlos e tendo en conta os efectos secundarios dos mesmos. Aquí sempre un inciso, e sempre que falamos de medicación, acordádevos, que toma varios medicamentos, non podemos tomar un medicamento e encima outro, vale? Porque todos xa virían xuntos. Tomamos un medicamento, esperamos 10 minutos que se absorba e tomamos outro medicamento. Esperamos 10 minutos, que algún vai estar toda a mañá tomando medicamentos, pero é así, é dicir, non se pode tomar un medicamento e encima tomar outro. Eso é antinatural. Dadevos conto, o medicamento que se está absorbendo non en estómago, no intestino, e se está absorbendo non podes meterlle outro, porque todas as sustancias que se liberan dun medicamento se van a mezclar cas sustancias que se liberan da seguinte pastilla. E se metes a terceira, pois xa non vexes. O dicir, o caos para ese organismo é importante. Esperamos a que se absorba 10-15 minutos e tomamos a seguinte pastilla. E depois é importante, se o médico di despois da comida, ten que ser despois da comida. Se o médico di antes, ten que ser antes, non pode ser cando me acordo. Non é así, hai que tomar as cousas para que sean eficaces. E coidar a saúde mental, sería a cuarta pata de todo o que estamos falando. A saúde mental é esencial para estar sano, en xeral, e para ter unha boa calidade de vida. A saúde mental afecta a forma en que pensamos, en que sentimos, actuamos, tomamos decisións e nos relacionamos cos demais. Controlar o illamento social, un tema importantísimo, ahora falaremos deso. Controlar o illamento social, a soidade, está mal posto, había que poñer a soidade non desexada, sempre ten que ir acompañado, hai soidade que é maravilloso, xente que vive sola e está encantada da vida, non é a soidade non desexada. O estrés, a depresión, os estados de ánimo, mediante o cuidado médico e persoal e é chave para envellecer saudablemente. O 10 de outubro é o Día Mundial da Saúde Mental. Decía do illamento social e a soidade. É posible que a medida que as persoas envellecen podan encontrar que é difícil manterse socialmente activos. Algúns cambios, como a perda da audición, a perda de visión, a perda de memoria, a discapacidade, problemas
para moverse ou a perda de familiares e amigos fai que as persoas maiores sexan máis propensas a estar socialmente illadas ou a sentirse soas. Isto temos que telo en conta, a xente que é máis xoven e que está rodeada de xente máis maior, pois ten que ter en conta estas situacións, non? Esa persoa que se ailla, que non quere participar en actividades sociais, que non quere participar nos programas de memoria que fai Elvira e compañía, pois é unha pena porque aí nos están dando unha serie de instruccións para envellecer con mellor calidad de vida. Como vedes, todo se resume no que estamos dicindo. E hai que diferenciar a soidade e esa sensación angustiosa de estar só ou separado dos demais, mentras que o illamento social é a falta de contacto social e ter poucas persoas con quenes interactuar con regularidade. Diferenciemos, acabo de decir, a soidade non desexada e a sociedade que se busca. E que podemos facer? Pois hai múltiples actividades, empezando polos cursos de memoria de Elvira. Nos queda aquí ao lado, ademais. Manterse en contacto cos demais. Claro, vos digo de sempre, non falar, fala calquera. Despois facelo xa é máis difícil. Manterse en comunicación cos seus familiares e amigos, xa sea en persoa ou por teléfono, por videochamada, está moi de moda tamén agora. Programar tempo cada día para comunicarse con outras persoas. Bueno, é o meu dedo, non é... Axudarlle a manterse socialmente activo, coñecer xente nova, formar parte de grupos para aprender algo diferente ou perfeccionar unha actividade que xa tiña previamente a persoa. Esta foto saqueina eu, parece unha foto feita por min, ca miña cámara e co meu teléfono, e é representativo desde a Alameda de Santiago, claro. E o que falábamos antes da saúde cognitiva, é importante. Unha cousa é a saúde mental, como acabamos de explicar, e a saúde cognitiva é a falta de habilidade para pensar claramente, aprender e recordar, e a isto lle chamamos que hai un déficit cognitivo. Algúnas persoas desenrolan a enfermedade de Alzheimer ou outros tipos de demencia. Moitos adultos maiores teñen cambios máis moderados na memoria e nas funcións cognitivas. E hai investigacións que mostran que consumir unha alimentación saudable, manterse activo, aprender novas habilidades, axudan a ter unha saúde cognitiva perfecta a medida que imos avanzando en idade. Sempre que non hai unha patoloxía previa, indudablemente. Estamos falando de situacións de normalidade, simplemente de cumplir anos. E hai 9 retos do envellecemento, que a mí me gustou isto, da Universidade Aberta de Cataluña, e foron expertos e expertas en xenética, en seriatría, en neurociencia, nas tecnoloxías da información, política de benestar social, identificaron os principales desafíos do envellecemento. Combatir a soedade, a xerontofobia, esta palabra que é bastante así complexa, pero isto é cando se odia aos vellos, é tremendo. O idadismo ven a ser o mismo cando se discrimina as persoas en función da súa idade. E as desigualdades digitais, estamos vendo nos bancos, nas electrónicas, nas non sei que, nas non sei cuánto, que o vai todo digital, non temos un problema. E a mala leche que nos cogemos, ademais, é tremendo. Pois son algúns dos retos do envellecemento. E esta xente de Cataluña fala de frear o ritmo do envellecemento, fala de reverter a fragilidade e retrasar a discapacidade, conseguir un envellecemento saudable do cerebro, combater a soledade non desexada e a xerontofobia, poder vivir nun fogar, mellor que nunha residencia, ainda que pura nos vai a pegar, pero anda por aí, e que sepa que a xente prefire mellor vivir na súa casa que ter que desplazarse a unha residencia, os cuidados dignos tanto para as persoas maiores como para as persoas cuidadoras, abordar o idadismo e as desigualdades digitais, combater o tecno-optimismo, pensamos que por andar con máquinas son o único máis modernos, pero pouco máis. Ofrecer e garantir oportunidades de aprendizaxe e formación de calidade ao largo da vida. Ben, pois estes 9 puntos xa vedes que non costan cartos, se poden facer e con elo tendríamos unha vellez saudable. Comentar o tema do idadismo, aí vemos esta situación, sería a discriminación contra persoas ou colectivos por razóns de idade
especialmente cando esta se produce contra as persoas maiores. De acordo co Informe Mundial sobre o idadismo, existen tres tipos: o institucional, o interpersoal e o autoinflixido. Tuvemos unha conferencia específica sobre este tema. A Organización Mundial da Saúde aposta por tres estrategias para reducir ou eliminar o idadismo: as políticas e a legislación, importantísimo, as administracións, as actividades educativas e o fomento da interacción entre xeracións. Importantísimo poder combinar diferentes xeracións de persoas para combatir un problema tremendo e en crecemento. E cuidar o cuidador. Poño as as máis grandes porque o 99% son cuidadoras. Calcúlase que no Estado hai 2 millóns de persoas que coidan dun familiar dependente, dos que sufren calquer tipo de discapacidade ou dependencia dun enfermo, ou incluso hai persoas de varios que teñen que coidar. Son persoas necesarias e o benestar é imprescindible. O día 5 de novembro é o Día Internacional do Coidador. Aquí decir, e eu digo moitas veces ás persoas que veñen á consulta e que a veces están con ese sentimento de culpabilidade, que é algo tremendo, todavía por enriba, non? De decir, bueno, eu fago, pero, bueno, a miña nai, a miña avoa, pois sigue tendo moitos problemas, non sei se mandala a unha residencia, non sei. Entón, eu sempre lles digo, mirade, o que estades facendo vos co paciente que tedes inválido, dependente, en casa, o tiña que facer a administración nun lugar especializado, con personal especializado as 24 horas do día. E iso estás facendo a ti. Entón, claro, a xente, eu penso, porque non volven a comentar estes temas, eu penso que se ven recoñecidos na labor que están facendo, porque evidentemente nos, a xente que traballa, pues estamos pagando uns impostos para que ao final da nosa vida, ou cando nos facemos maiores, poda revertirse esa situación e nos podamos disfrutar de todo o que previamente pagamos para outras persoas poder disfrutalo tamén na vellez. Entón, eso é algo que buscamos, é algo que dá tranquilidade e é algo que sempre crea incertidume cando os políticos, eu digo, non o digo con mayúsculas, o digo con minúsculas, se reúnen. É dicir, os pastores se reúnen o beneficio. Pois aquí, cando se reúnen, é sempre para complicar o que xa hai, non é normalmente para beneficiar. A poboación mundial envellece de forma acelerada. No ano 2050, unha de cada 6 persoas, tendrá máis de 65 anos. Saleu onte unha noticia, non sei se o viche, de ser o Instituto Nacional de Estadística, non mentía, falaba dos centenarios. E falaba de que en Galicia en estos momentos temos 1425, que somos dos lugares con máis centenarios da península seguro. Pero despois nos querían incorporar a través da Sociedade de Xerontoloxía, se fixo o estudo, aí o doutor Pose seguro que sabe máis deste tema, que nas zonas azules, hai 4, empezando por Okinawa, etc. E nos querían incorporar, ou intentaron que se incorporara Galicia. Non se conseguiu e, se fixo todo un traballo que ao final quedou en nada, pero, decir que somos un dos lugares donde hai máis centenarios en esa comunidade. Ben, decimos entonces que este fenómeno plantexa importantes desafíos nas distintas dimensións da sociedade, na medicina, nos servizos, na vivenda, na protección social, familiar, etc., para garantir o benestar das persoas maiores. Para afrontalos é necesario entender que o envellecemento é un proceso biolóxico, é psicolóxico. Metedes sempre, ou cando faledes destos temas, non nos quedemos só coas cuestións físicas, que está determinado por un contexto socioeconómico e cultural e que, polo tanto, debemos encontrar respostas desde unha perspectiva transversal. Ten que ser moitas especialidades as que cheguen ás conclusións. E vamos a ver algo, e a oír, que me fai particularmente ilusión. Julia Vázquez, podedes aí, Julia Vázquez de Rosende, das Pandereteiras de Anseriz. Anseriz é un lugar de Tordoia, onde eu estuve 7 anos. Interpreta, en presenza da súa amiga Ludivina Vázquez, unha versión con letra adaptada por ela mesma do Resistirei. Cando perdo todas as partidas, coa soidade, cando me quitaron a ruada,
soños se me rompan en cen anacos, eu xuntareinos e despois resistirei. Cando o mundo perda toda a maxia, cando o enemigo sea eu, cando me marche toda a memoria e non reconozo o meu chapéu, cando me mente a locura, cando na moeda sai a cruz, cando veño demo coa factura e se alguna vez me falta luz, resistirei erguida frente a todo, volvereime de ferro para endurecer a fe, e anque o aire veña forte e me guinde, son como a xungo que moi pronto me erguerei. Resistirei para seguir vivindo, aguantarei os golpes e nunca me queixarei, e anque o vento veña forte e me tire, resistirei, resistirei. Pronto nos veremos, compañeras, e xuntiñas volveremos a tocar, pasaremos por Istango e Santa Comba, e nada ni nadie nos poderá parar. Resistiremos xuntiñas frente a todo, nós somos fortes, non nos deixamos vencer, somos maiores, pero non somos vellas, diremos ao mundo que sabemos facer. Resistirei para seguir vivindo, aguantarei os golpes e nunca me queixarei, anque os sonhos se me rompan en cen anacos, resistirei, resistirei. A o que celebramos este ano, que son as cantareiras, esta muller de Jan Serif. E bueno, vamos rematando. Decir que ainda queda moito por aprender sobre como envellecen as persoas e que hábitos favorecen o envellecemento saudable. Os científicos están explorando estos interrogantes con estudos que analizan a saúde física, mental e cognitiva, e nós que o vexamos. Moitas gracias. Andaxe arriba abaixo andamos, cando a muller andaxe atrás de María, María non che quere. Andaxe atrás de María, María non che quere. Deste non a pera podre toda red, nada dos ratos a quen lle deste o bico, vai de levar os abrazos. A la luna, con ser luna que nombre, le poneremos María, es la reina de los cielos. Le poneremos María, es la reina de los cielos. No te fíes en los hombres aunque los veas llorar, las lágrimas te dicen el pago que te han de dar. Las lágrimas te dicen el pago que te han de dar. No te fíes en los hombres aunque di, también te quiero revivir a la espalda, si te he visto no me acuerdo. Al revivir a la espalda, si te he visto no me acuerdo. Arrimé un pino verde por vestir, me consolaba el pino como era verde.
Alto pino, alto la rama, alto pino, alto la rama, debajo del alto pino tiene diamante la cama. Debajo del alto pino tiene diamante la cama. Eu casei-me por un ano por saber que vida era ora, Ana acabou-se solteira, quen se me dera. Ana acabou-se solteira, quen se me dera. Ya voy a dar la despedida a todos, uno por uno, que no quiere mi corazón quedará mal con ninguno. Que no quiere mi corazón quedará mal con ninguno. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Público en xeral, representante de institucións, Concello de Outes, cuarto ciclo da Universidade de Santiago, representantes das asociacións da nosa comarca e do noso concello, Adís Bismur e Terra de Outes. Fai uns días chamoume o Dr. Dios para pedirme que dixera unhas palabras co fin de clausurar as xornadas de información sociosanitarias que hoxe nos traen aquí. Como todos sabemos, Xosé foi médico de atención primaria no Centro de Saúde de Outes ata o día de hoxe. Pero non foi só iso. Foi tamén encargado de planificar e facer posible que durante 19 anos tiveran lugar as xornadas de información sociosanitaria. El foi moi consciente dende o seu inicio na profesión que o seu traballo non debería reducirse exclusivamente a garantir o dereito do enfermo a ser diagnosticado e tratado, senón que tamén se preocupou de facer unha labor preventiva e de promoción da saúde. E como conseguiu isto? Ofrecéndonos estas xornadas sociosanitarias. Isto implicou un intenso traballo organizativo e de xestión. Durante 19 anos, xa polo verán, puñase en contacto cos ponentes para sendar o calendario de charlas que daban comezo no mes de outubro e remataban no maio seguinte. Estamos agora no mes de maio. Os últimos sobres de cada mes tiñamos a ben recibir en Outes, un concello pequeno pero activo, os millores especialistas de Galicia, expertos de moi alto nivel que nos regalaban os seus coñecementos e experiencias desinteresadamente, porque, deduzo, tamén defenderán que fomentar a prevención e a información é primordial para o cuidado da nosa saúde, un don tan efímero. Como traballadora do Concello de Outes e colaboradora para que este proxecto se desenvolvera, quixera resaltar que os representantes políticos que pasaron polo Concello ao longo das 19 xornadas apoiaron esta iniciativa sin dúbida alguna. Isto foi pura casualidade. Pura casualidade, o que vou decir. Sería injusto decir un tema ou un conferenciante destacado, pois os intereses de cada un son distintos e tendemos a centrar a nosa atención en nós mesmos. De todas formas, non son capaz de rematar este acto sin destacar a figura do Dr. Jiménez Herrero. Foi casualidade que o puxera en la charla, pero debeu calar en nós porque foi o pioneiro absoluto da pediatría en Galicia, precursor desta especialidade en España. Acompañounos no ano 2001, ca charla que levaba por título Grandes síndromes pediátricos, e regalounos un discurso 10. Na miña época de estudante, esa era a máxima calificación. Leo ese día no meu corazón e ainda hoxe me emociona recordar este señor. Chegou á porta do centro en taxi, desde Coruña, foi unha pasada. E despois que era unha persona tan humana que foi increíble a charla que tiveramos con él. Bueno, para rematar, quero agradecer e felicitar ao Dr. Dios pola oportunidade que nos brindou a todos os outienses ca preparación das xornadas ao longo destes 19 anos. Como planificador, coordinador, previsor e xestor, non tes prezo. Resolutivo, rápido e eficaz.
Mil gracias e mil aplausos. Ben, bueno, teño aí un libro que me regalou Elvira, ainda non abrí, pero vou abrir despois. Bueno, me levanto porque, bueno, eu creo que o momento o merece. Empezar dicindo que hoxe, 29 de maio do 2025, día da Ascensión, dou por rematado o meu periplo profesional como médico especialista de atención primaria. Decir que o meu primeiro destino foi o 14 de decembro de 1987, en Padrón, 6 días. Logo, en Porto do Son, o 4 de xaneiro de 1988, 2 días. E por fin en Outes, dende o 8 de febreiro de 1988, sustituindo o Dr. Lírez. A verdade é que vim por un proceso gripal e levo aquí 38 anos. Tive un período do 20 de xaneiro do 2006 ao 1 de maio do 2013, 7 anos e 4 meses, en Tordolla. Foi cando o señor Fraga se dignou a convocar oposicións despois de 16 anos sin facelo, sacando en Tordolla a miña praza. Volvín a coller Outes o 2 de maio do 2013. Recordo que cando cheguei a Outes, no 1988, non tiñamos casa do médico nin centro de saúde. Eu consultaba na casa do Dr. Lírez, dormía no gaito, tamén chamado a Moncloa, onde se realizaban as cuestións políticas da época. Tiñamos que estar na consulta 2 horas e media, para eso éramos contratados, e logo tiñamos que estar localizados as 24 horas do día. As gardas as facíamos de venres a venres, que nos ocupábamos das gardas urxencias dos 3 cupos que había en aquel momento, o Dr. Ramos, o Dr. Antelo e eu, instituindo o Dr. Lírez. Mais a pediatría, que a facía o Dr. Anxo Rodríguez. Posteriormente veu o centro de saúde e logo outro centro de saúde novo. Todo cambiou. Tiñamos 2 enfermeiros, Agustín e Pepiño, probablemente o recordaredes. No mesmo local xa estábamos xuntos nun local, xuntos médicos. Logo ampliouse a plantilla, a Matroa, Pilar Burque, está por aí o compañeiro, xa llo dis que estaba en aquela época. A celadora Manolita anda por aí tamén. Enhoraboa, Manolita, por todo o que traballaches e por todo o que fixeches. Xa non digo por nós, senón pola xente de Outes, ali no centro de saúde. A traballadora social, tiñamos médico de desprazados, tiña en verán un médico a maiores dos que estábamos. Que tempos aqueles. Eu fixen a miña vida profesional neste concello, comprei aquí o piso, comprei o coche, etc. E aquí naceu o meu fillo, que ten como seu link, o seu enlace, é Outes. Tamén é doctor, pero en económica. Pasaron moitos profesionais polo centro de saúde. Todos e todas constan de unha gran profesionalidade e saber facer. Hoxe en día, boto de menos o Dr. Antelo, anda por terras de Sudamérica, non pudo ir, lle dou moita pena, pero o boto de menos, eu ocupei o seu cupo ata que cambiou o cupo do Dr. Lírez, co cal eu volvía ao meu cupo original, que era o do Dr. Lírez. Foron 13.683 días de traballo. Xubílome con 66 anos e 8 meses, despois de traballar 38 anos. Fai 25 anos, dinme conta de que o tempo na consulta non chegaba, que a xente demandaba máis información da que podíamos dar no pouco tempo entre doente e doente. Así ocurriuseme facer as xornadas de información sociosanitaria. Eran 8 conferencias que iban co curso, como dixo Elvira, iban co curso académico, comenzaban en outubro e remataban en maio. O último xoves de cada mes, día 6:30 da tarde. Contei ca colaboración inestimable de Elvira, a quen agradezo profundamente que se, digo, desvivira, porque a verdade é que ela o vive tanto como eu e cando temos un problema, eu creo que en medio minuto está resolto. O sea que sempre foi moi ben e moi resolutiva. Manolo, do Centro Social, de María José, bueno, en realidad toda a xente que pasou polo Centro Social. Da xente do Centro de Saúde, por suposto, está do outro lado aquí connosco, o
Foxa, que agradezo que viñera esta despedida. Do Concello, nos diferentes coros políticos, tamén agradezo sempre a súa predisposición e colaboración. Agradecer de forma importante a Asociación Terra de Outes, a Vicente, bueno, xa sabemos que hoxe non podía quedar sin falar da súa pregunta, non tema, senón pregunta, a Jesús Mato, que anda tamén por aí, o presidente da asociación, e a Xan Mariño, por suposto, o anterior presidente da asociación, a quen lle dou tamén as grazas polo que te compete a colaborador desta xornada. E foi tamén desde Terra de Outes onde se institucionalizou a Ponte do Ruso, que o fai Adis Bismur para entregar aos ponentes e as ponentes que veñen por aquí. E tamén a todas e a todos os que vides as charlas, evidentemente, porque senón isto non tería sentido. E, por suposto, a colaboración desinteresada e altruista de todos e todas as ponentes. Grazas aos que viñechedes hoxe e, bueno, eternamente agradecido. Pasaron por Outes todo tipo de relatores e relatoras. Non direi nomes para non esquecerme de outros, pero sí que a xente que pasou por Outes era a mellor no seu tema, non só de Galicia, senón tamén do Estado español. As conferencias coloquio chegaron a ter ata 150 persoas o día do Dr. Fernando Jiménez Herrero, pero a media foi dun 60-70 asistentes. En palabras de Miguel Ángel Vázquez, que non pode vir porque tamén anda por terras de fora de Galicia e tamén lle dou moita pena non vir, presidente que foi da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, palabras textuales: o evento que se fai en Outes, polo que eu sei, é único en Europa. Non é por botarnos máis flores, pero non controla ningún outro evento destas características. Teño unha enorme ledicia o decir que a todos e a todas os que eu lle propuxen participar nunha conferencia aquí en Outes, ninguén me dixo que non. Ninguén. Son 152 conferencias, eu faría 5 ou 6 e hubo que me repetiu, pero bueno, estamos falando de 130, 135 relatores e relatoras que non me dixeron que non ningún. E cal é o balance desta vida de traballo? Pois moi positivo. Todos os factores negativos que pode haber en calquera vida quedan reducidos a nada se contamos os factores positivos. Se volvera a nacer, non cambiaría nada do que fixen. Non quería despedirme sin citar o poetañón de Boel, aquí al lado, Outes, precursor do Rexurdimento, o cuarto premiado no Día das Letras Galegas, foi en 1966, detrás de Rosalía, Castelao e Condal. O poeta de Outes, no seu himno á agricultura, di: traballade rapaces e nenas, para vos o proveito ha de ser. Tras os días de rudas faenas virán noites de folga e prazer. E lles digo, vivide felices entre xogos de amor vivide felices entre xogos de amor e caricias. Vos faredes as miñas delicias, en vos si forades vos. A miña letra non me entendo ninguén. Isto tiña a man. Ben, desexo vos a todas e a todos que teñades un envellecemento saudable, como acabamos de escoitar. Moito vai a depender de vos mesmos. Darvos a todos e a todas unha aperta moi grande e que sepades que estades na miña cabeza e no meu corazón. Ata sempre. Quedan clausuradas as 19 xornadas de información sociosanitaria. E as cuartas de... E as cuartas, sí, que eso me olvidara ao principio. E as cuartas xornadas do Programa Universitario de Maiores en Outes. Pois temos aquí tamén a coordinadora que nos acompaña.
E o que di el, gracias por vir nun día como hoxe, que é o Día da Ascensión, e venxen desde Santiago, que nos acompañou en moitas charlas, que a verdad hai que sacarlle o sombreiro. Moitas grazas. Directamente. Si queredes quedar un minuto, porque está en directo, Hora Galega. Eu non sei ni que... Hola, moi boa tarde, desculpa da intrusión, porque un día, como para non entrometerse aquí, pero vamos a facer un directiño falando do día tan especial que ten Xosé hoxe. Se queredes quedar, falamos con ele un pouquiño, que nos conte, igual que escoitastes agora el falar sin micro, escoitarás o que ele teña que contar, e ao final, en directo para a Televisión de Galicia, darmoslle un aplauso como é debido, como lle destes agora, con moito cariño, se queredes, así que teña presa que marche, que non, que quede aquí para ver o directo, vale? Moitísimas gracias. Si queredes marchar, tedes 2 minutos nada máis, pero bueno, mellor quedades un ratiño, xa acaba. Xa, isto nada, son 2-3 minutos. Nada, gracias por atender, por favor. Sí, espero que sea así. Seguro que sí. Perdón? Perfecto, estamos listos. Hola, Saúl, estamos aquí con Xosé María Dios Díaz. Aquí médico durante case 40 anos, moitos deles aquí en Outes. 28 aquí en Outes. Sí, va a ser máis ou menos así, despois direi esta xente que dá un aplauso maravilloso e así será. Pues sí. Me falta dir que era un frío. ¿Qué decías? ¿Dices aquí a sustituir? Aquí. Y engancharse. Pues va a ser como decía Ramiro Goya. Vale, un aplauso. Bueno, tampoco te pases. Si queredes, ¿no? Claro que sí. Vale, pues pedimos un aplauso. Vale. Como me están dando pasos, ya les digo... Vamos a enseñar. Sodes ben mandados, non? Pórtanse ben na consulta. Sí, sobre todo estos. Estes tres de mellor se por. E que resto? A ver, Carlos, ¿qué? Pues isto é así. La publicidad, vamos a hacer. A lista de espera tamén. Xa podía ser así de curta. Un cobarde. Parece que estou tolo. Me falan, teño voz na cabeza. Vamos presentar agora. Vamos a dar un aplauso, veña. Este aplauso maravilloso despois deste discurso típico que nos dá un poquinho de luz. Xosé, 40 anos de profesión que acaban hoxe,
eu sei de boa tinta que os médicos, efectivamente, especialmente nos entornos rural, son como estrelas absolutas. Eu creo que tú sentiste ese cariño durante estes anos aquí, non? Bueno, xa foi menos do que... Sí. Foi menos que ahora somos como calquer outro funcionario e nos limitamos a facer unha consulta que está bastante masificada e que é unha pena que teñamos tantísimos pacientes para non poder dedicar o tempo que se dedicamos aquí a unha patología, bueno, a un tema moi concreto que é o envellecemento saudable e que pola masificación que temos nas consultas non podamos dedicar o tempo que necesita a xente para poder falar e para poder escoitar, para poder preguntar, para poder decir o que lle pasa. Entendo que a reclamación ten que ver tamén con que a consulta pois é unha cousa moi personal entre médico e paciente, non? Sí. A ver, unha empatía, se non é difícil que o paciente se abre, que pregunte o que ven a consultar. Eu recordo cando empezaron a sair as pastillas para a impotencia, cando pastillas para diferentes as incontinencias urinarias, para varias cuestións, pues había que ter 3 ou 4 consultas previas para que ao final se decidiran a consultar temas máis ou menos delicados. Pero bueno, a verdade é que o tempo é fundamental, se non temos tempo na consulta, e hai que pensar que moitas das consultas que temos son de tipo psiquiátrico, de tipo psicolóxico, e se non tens tempo para atender esta xente, hai que programala para atender en outro momento, e é máis complicado. A verdade, os temas de trauma e os temas psicolóxicos levan moito tempo. Pois, José, estamos encantados de estar contigo aquí nesta despedida despois de 40 anos, e esta xente, eu creo que está aquí, polas charlas tamén, pero por darche de novo tamén un aplauso como este. Perdón por la incordia. Camino